Xestionar o transporte comarcal a través dunha UT cunha empresa privada. Esta é a proposta que defende a Mancomunidade do Salnés e que esta mañá trasladou a conselleira de Infraestruturas nun encontro que mantiveron en Cambados. Lo que queremos hacer es gestionar las líneas comarcales, visto lo mal que lo están haciendo y las empresas concesionarias. Y las quejas en todos los ayuntamientos son continuas. Es la principal asignatura pendiente que tenemos en esta comarca. Segundo o ente, esta fórmula permitiría solucionar os problemas que ten o servizo nos concellos da comarca, unha situación que fai que moitos veciños continúen a optar polo coche particular como medio de transporte. Estar esperando con el horario en la mano y que no aparezca el autobús porque no hicieron ese viaje, eso es lo más frecuente. Eso no puede seguir así. Si queremos, como dice la consellera, descongestionar, y es el futuro, andar en transporte comunitario, pero si no se cumplen los horarios, la gente tiene que echar el coche particular y colapsar las carreteras, ¿no? Neste encontro, a conselleira de Infraestruturas recolleu as propostas da Mancomunidade. Ethel Vázquez comprometeuse a estudalas e insistiu na importancia do transporte público para facilitar a mobilidade. Esa nova modalidade que pide toda a comarca do Salnés abordaremos, debatiremos e despois, pois, como todo, ventaxas e inconvenientes, non? Habrá que decidir dende unha visión global que temos en toda Galicia. A idea da Mancomunidade trasladarase agora a todos os concellos que a integran. Pola súa banda, Vilagarcía asistiu á reunión e lanzou a súa propia proposta, a creación dunha área metropolitana dependente da cidade de Vilagarcía, unha posibilidade coa que o presidente comarcal e alcalde de Vilanova, Gonzalo Durán, non está de acordo. Somos toda la comarca, non nos equivoquemos. Es un tema, un problema comarcal. No es un problema centrado en Villagarcía, porque yo vi alguna declaración en la prensa que no estoy muy de acuerdo con ella. Es un problema comarcal. No se trata de llevar a la gente a Villagarcía, se trata de comunicar toda la comarca.